passar por la tua porta, levo presa e vou correndo. Hai 4 ou 5 meses escribiume un americano de cerca de California, chamado Daniel Steinberg, director dun coro, pedíndome máis información adicional sobre esa peza. Eu pedí yo a unha nena a sombra dunha carqueixa. Ontem mesmo recibí un correo mail deste Daniel Steinberg, no que me remitía un link a YouTube do seu coro, e, bueno, unha cosa realmente emocionante para mí, é nada máis. É unha música que naceu case que na Ponte Maceira, que foi onde gravamos o videoclip, e que morreu, pois, case que na Ponte de San Francisco, en California.